éramos moi distintos, o estábamos pedindo. Creo que sí, estaban... É que, a ver, eu aprecio mogollón a Valga, teño moitísimos amigos en Valga, e quero moitísimo a Valga, pero creo que somos moi distintos, dúas maneiras de ver o mundo distintas. Para mí é moi importante a independencia. Sinto que Valga e Cesures non é como Cesures e Padrón, tampouco o vería xunto, sabes? Foi sempre unha vila, e iso eu creo que foi un dos motivos que nos levou a separarnos de Valga, unha vila que sempre mirou pa diante, que sempre quixo innovar, que sempre quixo que as cousas foran a mellor, que nunca se conformou. E ti, cando non te conformas, cando tes obxectivos, cando queres que a comunidade avance, tens que traballar. Non queda outra, no traballo está todo. Tens que sacrificar, tens que loitar, tens que poñer o mellor de ti para que a sociedade avance. E aquí se traballaba máis de industria, de artesanía, era outra maneira de traballar, de vivir, de ver a vida. Pois aquí estaba centrada a pequena burguesía intelectual con unha especie de mini burguesía. Era distinto. Para min é distinto. É máis curiosa, non sei se máis vanguardista, pero sí máis aberta a novas ideas, a novas ondas, a novas propostas, a novas cousas que veñan. A industria, o 95% dela, en Pontecesures. O río, tráfico de mercadorías, en Pontecesures. O tren, tráfico de mercadorías e de pasaxeiros, en Pontecesures. E nós xogábamos a baza de que tiñamos unha burguesía industrial moi potente, moi comprometida intelectualmente e culturalmente. Entón, cando se dan esas tres circunstancias, a industria, a cultura, a intelectualidade, todo rema hacia adiante. Porque ti, se, digamos, hai unha sinerxia de tres factores que tenden a avanzar. Se a xente inquieta, quere máis. Entonces, eu supoño, non sei, que eu non estaba no ano 25 asinando para toda a devesa, pero eu creo que aquela xente dixo, hombre, pero vamos a ver, entón nós temos todo aquí, nós estamos tirando deste Concello de Valga, nós nos merecemos máis e nos merecemos ser un concello. Estaba Víctor tamén, que foi el gran dinamizador, Víctor García, Asoré e tal. Como Víctor era médico, tamén coincidió en la carrera con Castelao, de aí le venía la relación con Castelao. Víctor García era amigo de Castelao, ambos os dous estudaron xuntos medicina, ese foi o motivo, ou a unión que fixo que Castelao tivese relación, participase coa cerámica celta. Quedaba en la tertulia de Casa Castaño, y allí jugaban a las cartas, y entonces allí las apuestas, por lo que cuentan los que me lo contaban, vamos, los que vivieron eso, que era el que gana hace un diseño, el que pierde, se jugaban esas cosas, ¿no? Los unía la cerámica celta, los unía en aquel momento todo lo que había alrededor hasta los años de la guerra, hasta que estalló la guerra. Entonces había ahí una conciencia de país, que los unió. Con eso quiero dar el contexto, que era un pueblo inquieto culturalmente, en el que había eso, cine, conciertos, bailes, y había un movimiento cultural y un movimiento territorial. O sea, no sé si era porque eran los primeros años de la independencia o por qué, pero había un movimiento fuerte cultural, y la cerámica estaba, claro, en el medio. Chamábase ILESA, Industria Lechera Peninsular Sociedad Anónima. Bueno, aquí o máis importante que había era Nestlé, que entonces chamábase ILESA. Alrededor de eso giraba casi toda a economía de aquí. E logo había no muelle Madeiras Crufa, que tamén era unha empresa importante, que viñan as barcazas aí, cargaban tablóns, se levaban para baixo nos barcos. Os barcos en Villa García non podían atracar o muelle porque non había muelle. Aquí había unhas jabarras, chamaban, unhas barcas, carando. Chamaban as jabarras de roba e de piñeiro, e esas cargaban tablóns aquí, madeira, e levaban a Villa García os barcos. Y había dos madereras y todo el muelle estaba lleno de madera, de tablones de madera estivados, que nosotros llamamos castillos. Y allí los domingos hacíamos nuestro castillo.
Al día siguiente, claro, el lunes venía María, ¿te acuerdas de María? Sí. Que era la encargada de los castillos y nos ponían... Claro, deshacíamos el castillo que habían hecho los profesionales y hacíamos, bueno, pues las casas, los castillos, y nos metíamos dentro, y los defendíamos, jugábamos. Moi importante para esta vila foi a apertura da Nesle, da antigua Ilepsa, a finales do ano 38-39, por dúas razóns. Primeiro, acolleu a moitas mulleres que non tiñan formación e as quitou de traballar. Bueno, teño visto fotos dos castillos de madeira que facían esas mulleres, tuve en familia traballando nelas. Para as mulleres foi esclaviño, como eran os castillos, iban colocando as tablas dunha maneira, mas da outra. Eles iban dentro do castillo e recollían as que lle mandaban abaixo, suspendíanas e as de dentro iban colocando. Era aquí nun muelle, desde a Plaza de Bastos hasta o Bar Muelle, máis ou menos, hasta ali todo o muelle, todo eran pilas de madeira. Chamanlle castillos porque vai a madeira cuadrada, non? Unha tabla por aquí, outra por aquí, outra por aquí, outra por aquí, unha encima da outra, e iban deixando un sitio para poñer o pé para poder subir. Pero transportar para... Despois viñan os barcos e transportaban a Villa García, e en Villa García viñan os barcos grandes, os vapores que viñan de fora, e levaban a madeira. E aquí había barcos grandes. Se conoce que era para colocala e despois mandala, que os castillos desfasíanos, claro. Pero pasaron a traballar nunha empresa da que elas estaban moi orgullosas porque lle permiteu ter un posto de traballo moi ben pagado naquel momento, ou ben pagado, sempre tiveron unha consideración para esa fábrica. Era importante a industria porque hai, todavía o día de hoxe, ainda hai moita xente traballando de Cesures, se lle dou traballo a xente que do propio pobo e máis dos que viñan de fora, de Padrón e de outros pueblos de por aí, pero por lo menos dixeron, bueno, Nestlé está aquí, empleou a moita xente, está traballando aí, e algo quedoulles algo de dicir, fixeron ben e colleronnos a todos. Había que cortar a hojalata nas prensas para facer os botes, pero era todo moi manual, tiñas que poñer unhas vendas por aquí, porque senón a hojalata facía chipupa, pero moi ben. E despois os produtos, cando, por exemplo, unha daba a luz, pois dabanlle 3 anos o produto de Nestlé para os bebés. Durante 3 anos. En eso era unha fábrica prestigio. Los niños de Cesures teníamos la suerte de que había un microbús de la Nestlé, que a los que trabajábamos o teníamos familiar trabajando en Nestlé, éramos hijos, nietos, sobrinos, pues nos llevaban todos los días a Santiago. A las 8 de la mañana nos dejaban por los colegios y nos recogían después en un punto, que era al lado de la plaza de la universidad, y nos volvían a traer de vuelta para las 8 de la tarde para estar aquí a las 8, sí, 8, máis ou menos. Permiteu, digamos, que elevar o nivel de vida do pobo, porque entraban uns salarios nas casas dos povos, en moitas casas dos povos, que axudou a, digamos, ao tema da posguerra e os anos seguintes, pois a elevar o nivel de vida, por así decirlo, ao que houbera, pois tuveran oportunidade, vamos, de traballar. Antes del 25 empezó a gestarse por el padre de Borbó las famosas ferias del automóvil de ocasión. A feira de automóviles de ocasión, que foi a primeira que hubo en España, en Puente Cesures. Esta é a primeira vila da península onde se fixo unha feira do automóvil. Iso marca algo, en 1925, quer decir, fai en aquela época que un pobo tan pequeniño como Cesures fixera algo tan grande, para min é moi significativo do que se movía aquí. Hombre, unha das cousas curiosas que me quedou grabada na cabeza era un coche que había montado os de Novo Sierra, que era con baterías, que era para andar por dentro da feira. Pero era que era moi bonito, viña moitísimos coches, e viña moita xente a Cesures.
Agora quizá a mellor non veña tanta xente, porque, bueno, se van en coche, van en pero Cesures era un sitio como un foco que vende dos alrededores e todo isto aquí. Aquí a plaza, e moitas cousas, as tiendas, pero non foron empezando a poñer en outros sitios e agora xa van ás ciudades, xa non quero saber nada de. Recordo que había un stand de Ilepsa, que era daquela que actual hoxe Nestlé, que había feito unha vaca con, non sei se era de piel auténtica ou nada, que movía a cabeza e facía mo, era o único o que de rapaz recordas así que máis chamaba a atención. Había xente de moito carto, os de Novo Xerra, que teñen os ladrillos, había moito negocio. Entonces, pois, por eso fixeron aquí. Un cordeiro, valga, tiñamos unha tienda xa desde meu abuelo, unha tenda de ultramarinos, que había un pouco de todo. Pois nada, viñemos aquí porque ali tiñamos que surtirnos de almacéns aquí de Cesures. Entonces viñamos a decir, mira, llevar tal cosa ou levar. Necesitamos esto, tal, y viñan a suministrar. Yo creo que Pontecesures es un pueblo lleno de gente muy buena, humilde, porque como tenemos el río y muchos otros trabajos, yo creo que las personas saben que hay que trabajar, que las cosas no se dan, y eso creo que hace que la gente de aquí sea así. A ver, Cesures era outra cousa, xa. Eran máis señoritos. Os da lá éramos todos da aldea. Bueno, conocía a toda xente, porque además aquí había unhas academias particulares, bueno, todos os hermanos viñeron aquí primeiro a clase aquí. Logo despois, uns foron a Pontevedra, outros a Santiago, pero vamos, conocíamos todos. Lo mítico de aquí, al tener un río, ¿no? Lo que da la cara por el pueblo es la gente que tiene como profesión el mar, los marineros. Sí que es cierto que la plaza, por ejemplo, es algo, yo creo que es algo que representa a nuestro pueblo, el río. Que unha pena, porque a xente non compra aquí. Aquí, bueno, non digo só en Cesures, pasa en todas partes. Pasa en Villa García, que tamén era de moito vender, queixase todo o mundo, porque queren comprar por internet. E agora, pois, estropearon, están nada. A parte que hai moitas, sobraban a mitad, pero... Pues, por ejemplo, la profesión de los marineros, que gracias a ellos, pues, la producción que aportan al pueblo también es importante. O peixe que pescabas viña para as plazas, que chamaban as patifas. Despois de aí eu mandábase no tren para Santiago, as mulleres que se dedicaban a andar ca patela ou vendían polas aldeas, iba o peixe para elas, o que lle chamaban as patifas. Todas as mulleres daqui, a parte da dos mariñeiros... Bueno, a tua nai foi vender a Padrón moitos anos. Bueno, despois, iba a para Padrón, despois, por último, para a plaza para Santiago, e pois a parte, o que é as patifas, as mulleres que se dedicaban ca patela todo aquí nos alrededores de Cesures, Jorobas, todo por aí arriba, iban co peixe á cabeza. Eran as que se dedicaban a revender o peixe. Revendelo a cambio, ás veces traían... Moitas veces é o que che dicía eu, non era a cambio de cartos, moitas veces era ou a cambio de millo ou de unha jaliña, non había carto, entonces era o troco de ter para comer. Na mitad, no medio do río, aquí existía unha isla, cuya draga a foi comendo hasta que desapareceu. Bueno, cando eu empecín a traballar, pois pódese decir que casi todos os Cesures vivía do río, sendo eu pequeniño. Despois, aquí como a aldea da Ponte, Infesta, Carreira, Escondide, para o que se pescaba, máis ben era casi para alimentarse. Non che compensaba co valor que tiña o peixe, usábalo máis ben para ter que comer. Dañaría moito o que é
a cría de peixe no río, porque en esa arena era onde depositaban os huevos, por exemplo, as troitas, e eso si o dragaban continuamente, estaban extraendo arena e huevos de troita, por exemplo. Eu son a terceira generación, teño tres fillos, pero dous que son homes tamén siguen traballando comigo, xa son a cuarta generación, lle encanta o máis vello, lle encanta como o meu pai igual, e falarlle de seu abuelo, a día de hoxe lle veñen as lágrimas aos ollos. Cambiou moitísimo, e non digamos despois da época moderna do dragado do río, cando empezaron cas bombas de succión, que consistía en chorrear agua a moita presión a arena, e unha bomba extraendo agua e arena. Esa acabou unha isla que había aquí, non sei se pertenecía a Cesures ou a Valga xa, que se chamaba Isla dos Cabalos, porque aí botaban, había xente que compraba, por exemplo, un cabalo no San Martiño, e metío na isla para vender na Pascua. Aí o engordaba, tal. Esa isla, o meu agora exactamente, claro, sendo bastante crío, pero serían por aí 3 hectáreas ou a mellor máis, e desapareceu enteira. Para min, que son unha persoa que levo toda a vida vivindo neste pobo, non? Teño moi claro que o potencial deste pobo ven a través do río. A min dame moita pena este un punto de semiparada do Camiño de Santiago e perduran moi pouco na localidade. Probablemente porque non teñan actividades para desarrollar e quedarse aquí e pola tarde facer algunha actividade orientada ao río que, como decía antes, nos diferencia de outras localidades, porque temos un río maravilloso. Entonces, promocionar o tipo de actividades que poidan estar vinculadas ao ocio no río axudaría que moita xente chegue aquí e faga escala, faga parada, que dese día coñeza a vila, consuma na vila e forme parte da vila. Para min colleu moita vida o muelle. O muelle de Cesures colleu moita vida. Tivese unha mañán ás 7 da mañán e ves o muelle cheo de peregrinos. Todo polo paseo, os bares cheos de xente. Colleu moita vida o muelle, desde que fixeron o do desembarque dos catamaráns e todo isto, colleu moita vida o muelle. Vexolle moita vida pola mañán á primeira hora, moita vida. Eu no mar me empecé cando me casei con ele. Eu tiña que facer o traballo como un home, de sacudir os aparellos e aprender, primeiro aprender, que non sabía. E fui empezando pouquiño a pouco. Considerábase de homes, pero respetaban moito as mulleres tamén no mar, como nós tamén somos, somos mulleres de campo, somos mulleres, digo eu, rudas, entre comillas, e sabíamos desempeñar o traballo como os homes, igual, Ao principio costache un pouco, porque claro, ves do traballo de terra, mareaste, eu pasei nase un pouquiño mal, pero bueno, fun aprendendo con ele enseñábame, eu fun aprendendo o traballo e ben. Pontecesures pode presumir dunha diferencia con relación a outros concellos, non? Que dispón dun río pegado ao pobo, unha lámina de agua perfectamente navegable e moi apta para deportes deste tipo, como é o piragüismo, non? Entón, claro, digamos que existen todas as localidades poden ter o que chamamos os deportes tradicionais, pero non todas as localidades poden ter un club de piragüismo porque precisan ter un río navegable ao lado, non? Enchemos un río de vida, de novo, de múltiples nenos e nenas padexando coas embarcacións de distintos colores, que toda a xente que pasa por aquí ou peregrinos poden ver o fermoso que este deporte todo vinculado á localidade de Pontecesures. Por eso creemos que é un dato que nos diferencia das demais localidades, ter un clube de piragüismo pegado ao pobo e un río pegado ao pobo cun entorno natural precioso para facer múltiples actividades, non? Todos os deportes son duros, iso hai que terlo claro, pero o remo é un deporte que exixe un sacrificio grande e forte, que aprendín a forxar carácter, a sufrir desde o punto de vista de que se sufre físicamente, tes unha capacidade de extrapolar, elevalo ao ámbito privado, ao ámbito político. Entón, se non tuver esa fortaleza afrouxada posiblemente polo deporte, sucumbiría á mínima, non? E creo que sí, que o deporte, o ámbito do remo, me axudou en ese sentido, como outros, digo baloncesto, digo piragüismo, o ciclismo, tamén lles axuda. Estou convencido que o deporte en xeral axuda
a levar o ámbito da vida privada ao ámbito laboral moito mellor. Eu empecé aquí xogando cando estou ainda era terra e ao pouco de empezar xa cambiaron a sintético, xa xogábase moito máis fácil. Bueno, en este campo xoguei unha vez, que foi un homenaje que se fixo a Norte, e Piñeiro Ares, que era o alcalde de Cesnos entonces, a min chamoume para dicirme, mira, vamos a jugar un partido de homenaje para recaudar fondos para Norte. E vine, e foi a única vez que jugué en este campo e a última vez que jugué con el Ulla de portero aquí. Moita afición ao deporte no pueblo, que finalmente moita xente, tanto aquí como no baloncesto, piragüismo, e sempre había rapaces para facer os equipos. O deporte nun pobo pequeno que permite que os nenos, por un lado, collan hábitos saudables, fagan deporte, e por outro sociabilicen cos seus pares, a vez que fan unha actividade saudable. Ben, eso che permite unha serie de valores como é esforzo, adicación, todo o que conleva o deporte como valores por sí, é que se non os tes no teu pobo, pois moitos nenos non os van a poder interiorizar ao longo da súa vida, porque é o momento na xuventud, na infancia e xuventud, o momento de adquirilos. Para ben e para mal son moi cabezón, e creo que esa perseverancia de nunca darme por vencido, de cando as cousas van ben, seguir traballando, cando as cousas van mal, seguir traballando, sempre con unha boa actitude. Creo que outro punto a destacar é o punto personal, que creo que vai moi ligado ao profesional, porque cando tes un bo trato aos teus compañeiros vai che vir de volta, e iso vai te axudar tamén a hora de mellorar, a hora de que teñan confianza eles para axudarche a ti, e ven de volta todo, como tratas aos demais, venche de volta, e creo que se puidese destacar dúas cousas serían esas. Os valores, lóxicamente, todos os deportes son similares, non? Tratas de buscar eso, valores que reforcen a autoestima dos deportistas, ou superar obstáculos nun futuro, que teñen unha repercusión non só a nivel deportivo, sino tamén na súa vida personal de cara ao futuro, non? Pero despois, para min a ventaxa, claro, eu son un defensor do deporte náutico, do piragüismo, non? A ventaxa que ten o piragüismo con relación aos deportes tradicionais é que adestramos nun entorno natural. Entonces non temos acotado, digamos, o adestramento a uns metros cuadrados determinados, senón que podemos padexar hacia un lado do río, hacia outro, en contacto ca natureza, cos paxaros, cos peixes, con todo, ca vegetación. Entón, eso sempre ten un punto a favor, non? Un punto a favor que para min ten o deporte náutico, neste caso o piragüismo, que é o clube que presido, non? A liberdade. A liberdade de que ti entrenas nun espazo aberto, nun espazo que é un río, e a liberdade de, digamos que o baloncesto é máis local e o piragüismo levache a sitios moito máis lonxanos. Entón, a maneira que tiñamos nós de viaxar daquela, que era nun Land Rover, a un campeonato de España a Zaragoza, e dormir de acampada e cousas así, que xa, por sorte, xa van de outra maneira, e sendo menor de edad, para ti era toda unha experiencia. Estou seguro de que son como son polo entorno que teño. En gran parte a miña familia, en gran parte a xente que me rodea no pueblo, e creo que esa fame de traballar, esa fame de mellorar, a mí sempre me dixeron que o traballo que non falte, que todo sexa traballar, e creo que eso é tamén algo que identifica moito a identidade do pueblo, e ao mesmo tempo a ambición. Creo que aquí todo o mundo quere crecer no seu e progresar, ao mesmo tempo que cuidar aos seus. O que decía antes do trato persoal que temos aquí entre os veciños, ensíñate que é o que tens que facer no teu día a día. Ti creces con eso e despois vayas onde vayas, lévalo contigo, e para min sí que pode ser un orgullo leválo como seña de identidade de Pontecesures. No importa de dónde vengas, ni quién eres. Tú, si quieres algo, lo tienes que luchar, trabajar, no te lo van a dar. Eso siempre me decían mis padres. Tú, para arriba, pero con los pies en el suelo. Y a día de hoy, que soy mayor y tengo conciencia, lo entiendo. Porque solo no vas a ningún lado. Y un equipo no es solo de uno. O sea, para ir lejos tienen que ir todos.
Fai moitos anos, al igual que probablemente outros deportes, había a proporción entre homes e mulleres era moi a favor de homes, non? Había moitos máis homes facendo remo, facendo piragüismo, etc. etc. Sin embargo, no noso clube ahora temos máis mulleres que homes. Xa dende fai uns anos, o grupo de palistas, de padexeiros do club, é superior de mulleres e homes, co cal hai unha inclusión tanto de xéneros como de, non só de deportistas, sino de xénero tamén en crecento a favor das mulleres, sabes? O sector femenino no club consideramos sempre que tiña tanto o dereito do mundo a facer deporte e que a sociedade naquel momento non lle estaba ofertando nada ás mulleres, o sea, era moi raro, por exemplo, que non había ningunha xogadora de fútbol, era moi raro que houbera mulleres ou había algunha muller no náutico, pero as mulleres directamente non tiñan, salvo patinaxe ou algunha así actividade deportiva, non tiñan moitas opcións para facer. Cuando yo era pequeña es cierto que no estaba visto que jugasen las chicas o las niñas al fútbol. No era como una buena imagen porque era la mítica de las chicas a las muñecas y los chicos al fútbol. Y yo era en plan, no, yo no quiero muñecas, siento pasión, quiero jugar al fútbol, me gusta, o sea, no quiero tener que no jugarlo porque me vayan a decir algo. Sí que es verdad que al principio, como éramos pequeños, mis amigos pues lo tomaban como algo más. Pero es cierto que cuando Pichi nos metió en el campo de Luya, cuando ya íbamos creciendo un poco más, ya sí que ya había comentarios y era ya como un poco, como que no te veían bien. No era bien visto que una niña estuviese jugando al fútbol. Este aumento das mulleres na participación do piragüismo o que está generando unha cohesión entre xéneros, unha fusión entre xéneros, se fusionan, por parte do traballo que fan lóxicamente os adestradores, se fusionan un traballo colectivo de compañerismo, pero tamén sin olvidar o poder competitivo que ten que ter un club que se dedica á competición, non? Entón é tremendamente positivo, porque uns se apoian en outros, e nos logros de uns e de outros, non? Entón é tremendamente positivo. Vamos todas juntas, o sea, si hay una que es buena, vale, pero se la acompaña, y ella trabaja para el equipo, no para ella sola, sino para crecer juntas. Entonces, yo eso sí que lo noté. Creo que forma parte tamén da miña responsabilidade facerlles ver que son un veciño máis, que por moita vergoña que teñan ou polo que me dedique, que non deixo de ser un veciño máis de Pontecesures. Non lle podo dar consellos a Fran de ninguna maneira. Admiralo, e ojalá poida admiralo moitas veces, e que triunfe, que veamos que sale daqui un porteirazo que xa é, pero bueno, por chegar ao nivel dele é moi difícil. Moi difícil, moi difícil. Hai que valer, senón non chegas. Non chegas, Aquí temos aí unha galleguiña. Isto terá máis de 30 anos, eu creo, Pero sei que fixo outra exactamente igual para a miña cuñada que vive aí de lado. E fixo outra igual e dixo, ora elixi de vos. Pero eran exactamente, para facer igual. Xa hai que ter regalaría a min e dixo, ora traedme o barro. Bueno, conseguimos o barro, al fin, tamén aí nese... E levamos un caldeiro de barro branco. E dice que non era aínda o que ela facía, que se lle desfacía moito, pero bueno, non conseguiu. María Magariños Figueira, tamén coñecida como Maruja Cuca, é unha muller que naceu en San Xulián, era costureira, e aprendeu da man da súa nai a modelar uns parruliños que facía para a súa filla con masa. Durante as obras de construción da Autoestrada Nacional 550, Maruja aí descubriu unha barreira e con ese barro empezou a facer as súas primeiras figuras. Foi aprendendo pouco a pouco, a verdade é que tiña unhas cualidades moi boas que non calquera de nós non podría ter, en menos se non recibimos unha formación dese tipo. Utilizaba unha navalla e unha pinza do pelo para ir dando formas. Unha das peculiaridades máis importantes das súas figuras é que ela ao final non cocía esas pezas, o que lle daba un carácter de fragilidade, de algo máis efémero, algo máis diferente, ¿no? Por la importancia de sus colaboradores, que eran posiblemente los mejores pintores y escultores que dio Galicia en el siglo pasado, o por lo menos en la primera mitad del siglo pasado.
Entonces estaban eso, Acuña, Sorey, Maside, Bonhome, Carlos Bóveda, Castelao. Carlos Maside viviu en Pontecesures ata aproximadamente os 15 anos. Despois mudouse a Villa García de Arousa e de aí a Madrid, onde estudou pintura e, bueno, pois tivo unha relación moi importante con outros pintores da época. Tamén estivo en París e, bueno, pois aí viu o movemento das vanguardas, que el despois tamén, eses movementos artísticos, levounos a súa propia obra. Yo siempre reivindico que esos artistas que eran fantásticos no hubiesen sido nada sin los trabajadores de aquí, sin los que pasaban a bulto redondo, que se llama así, bulto redondo, las piezas o los cuadros, la lavandeira, que es un cuadro de Maside, alguien lo tuvo que sacar del cuadro y pasarla al barro, ¿no? Yo siempre reivindico esas personas, así como a Ferro, que era un señor de Cordeiro, que era el que hacía los moldes. O sea, hay moldes que son verdaderas obras de arte en sí mismos, los moldes. No se podría haber hecho eso sin las personas que trabajaron aquí. Peteiro, Fabeiro, las mujeres, Lola Cordo, Tilocha la Gandarola, Teresa de Carabinero, bueno, una serie de mujeres que también trabajaron aquí y que eran decoradoras, bueno, eran lo que hacían. Oria Moreno tivo unha relación moi estreita co escultor Francisco Asorei. De feito, ela foi a persoa, a colorista, que lle deu cor a unha das esculturas máis importantes de Francisco Asorei, o Tesouro, de 1925. Como característica, todas las piezas llevan un cuño grabado bajo cubierta, que se llama, que va grabado en el barro blando, el barro crudo, que no se puede borrar, y ninguna está firmada por su autor. O sea, aquí no había autores, había un grupo de gente que los unía, tanto los decoradores como hombre, el boceto sí, claro, porque era o de Castelao, de Maside, o de Bonhome, o de uno de ellos, pero no, las piezas ninguna se graban. Xunto con Oria Moreno, na cerámica celta había máis mulleres que se dedicaban a esculpir ou a colorear. Neste caso temos dous nomes máis, como son Concha Vázquez e Teresa González, Teresa do Carabinero. Ambas as dúas eran compañeiras de Oria, e se as coñecemos máis e sabemos un pouco máis, que tampouco é que teñamos excesivos datos, e tamén polas súas, bueno, pois o seu pensamento político. Concha Vázquez tivo que deixar o seu traballo na cerámica celta ao rematar a Guerra Civil, porque se negou a afiliarse á Falanxe. E Teresa González tivo que deixar Pontecesures, porque despois da guerra, bueno, mataron a seu pai e ela tivose que ir tamén aquí. Nada, era unha familia moi grande, a familia paterna miña. E as irmáns, que eran as maiores, tiñan unha escola e daban clase as dúas aos nenos de aquí de Cesures. E a outra levaba telefónica. Enteráronse de que viña un tren que levaba a presos para o campo de concentración de Padrón, da azucarera. Entonces, a miña tía foron María, creo que foron María, Juana e Ofelia, foron hasta a estación do tren a levarlles agua, tabaco, comida, porque viñan en moi malas condicións. Claro, os fascistas que estaban guardando o tren, digamos, non lle deixaron, entonces elas se enfrentaron a eles. Enfrentáronse á escolta do tren, chamaron incluso os da escolta, bueno, non sei moi ben se foron os da escolta ou algún veciño que o veu, as mulleres da sección femenina, que tamén foron ali a insultalas, bueno, as insultaron, non lle deixaron, ao final non deron dado a comida e o que lle levaban para os presos, chamaronlle bolchevique, según pon a denuncia que se presentou despois contra elas en Pontevedra, porque as denunciou un fascista de aquí, de Padrón, fora. Chamaronlle bolcheviques, bueno, tal, elas, penso que foi María, que era das máis bravas,
díxolles que eso, que se non lles daba vergonza levar a xente así, que iban espidos, que iban con fame, que iban... E nada, e quedou así. Saleu a denuncia, que eu sepa non quedou en nada, non fixo falta. Despois o tempo, non sei a canto, xa a miña tía Ofelia, a que tiña o título, que tiña legalmente a escola aquí, quitáronlla e mandáronla para Ondarroa, para un pobiño ali no monte. Xa non volveu máis. Xa non volveu máis, non sei se foi vergoña e tal, pero xa non... Eu non a cheguei a conocer, de feito, e cando morreu eu tería, non sei... non, si sei, tiña 9 anos, porque xusto iba a facer a primeira comunión, tiña 9 anos eu, cando ela morreu, pero non cheguei a coñecela, porque a mandaron para lá, non sei se foi vergoña, se foi carraxe, pero ela xa non volveu por o pobo. E despois a María un día en Padrón acolleron os fascistas de Padrón, o que lle facían daquelas mulleres que querían represaliar. Pegáronlle, violarona, rapárona e deronlle un bote de aceite ricino e deixaron tirada nunha cuneta, penso que por morta ou por medio morta. Ela, como poido, chegou hasta Cesures. Bueno, sobreviveu, pero foi unha historia que, por exemplo, na miña familia, eu sempre o digo, nunca se falou. Eu enterei-me con 40 anos da historia esta, non se falaba, non sei se por vergoña, por respeto ou por non crear máis enfrentamentos. O meu pai era un home moi pacífico e nunca se falou desto. E nada, esa é a historia da represalia que lle fixeron as miñas tías o fascismo. Somos unha vila pequena e este quen este mandando, ao final, que todos teñen o mesmo obxectivo que é cuidar o veciño e ter as mellores condicións para eles, ver as calzadas ben, e creo que deixar o pueblo bonito e telo cuidado e apto para que todo o mundo disfrute del, co encanto que ten, pois todo foi ben e todo seguirá indo mellor. Se me presentei a política é para intentar mellorar a vida das persoas. Eso é o obxectivo que eu tiña, que creo que hai que facer. Outra cousa é cando estás nun cargo, que as dificultades para facer iso que pensas o mellor máis complicado do que se parece. Por poñer de acordo podemos nos poñer. Tamén nos podemos poñer de acordo non ir ás mozas ao pueblo de enfrente a casarte cas de Cesures. Cando ir ás mozas había que ir andando ou na bicicleta, que non era coller o coche e ir a buscar a moza a casa. E a mellor tiñas unha moza en Catoira ou do lado do río que había que cruzar no barco. E cando se casaba a veciña, e coño, esa que boa era para min aquí ao lado, fixen o parvo a andar a mollarme por aí, a ir a buscar unha en Isorna. Cesures é pequeno. Cesures deve que avanzar para arriba, para o monte. A parte de lá é de Valga, a parte de lá é o río, a parte de lá de Padrón. O que tiña que fazer aqui o Ayuntamento a fazer un requerimento ao Ayuntamento de Padrón é recuperar o que está na parte de Pontevedra. A política, ao final, ti podes ter moitas ideas, pero non todas as túas ideas que tes as podes levar á política. A política acota, dunha maneira ou de outra. E os teus principios acotan, e podes ter pensar, pois quero facer isto así, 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 pero non sempre o podes facer así. Pontecesures pode medrar e debería de medrar a ter máis vivenda para os xóvenes, o que nos posibilitaría como Concello gañar población xoven,
que esa población xoven á vez pois poida facer deporte, estamos falando de deporte tamén nos clubs da vila, e que teñan uns servicios como é do tren, cercanías, pois para poderse ir a estudiar pois a outras vilas cando teñan que irse pois, na súa etapa universitaria ou de formacións profesionais. É un tema bastante preocupante porque non só en Pontecesures, nos concellos aquí ao lado, non está a xente que quere vir a instalarse aquí prácticamente non encontran vivienda para lugar ou mercar para poder instalarse. Porque os centros de traballo están medrando, estamos nun momento bo, todo o que é sector aluminio está medrando, e se non temos donde a xente poida vir a vivir aquí, estamos perdendo a opción de ganar poboación. Pois unha persona como coñezo que veñen da zona de Lalín ou veñen da zona do Barbanza non poida acabar mercando aquí, é negativo para nós por non poder darlle un lugar onde facer a súa vida. Estamos perdendo opción de medrar. Podían crecer máis, eu creo que falta de viviendas é a cousa importante que teñen, non? Oxe, como está a cousa, porque eu creo que é mellor, eu vivo mellor en Rois que en Santiago. Viviría mellor en Cesures, por exemplo, que en Santiago, porque me gusta. A idea era que miña muller era maestra, apareceu unha plaza vacante aquí, e pideu unha e non lla diro. Se lle hubieran dado a plaza, estábamos posiblemente vivindo aquí, porque a idea era esa, non nos gustaba vivir en Padrón, a verdade é esa, nos gustaba Cesures, era daqui, nos casamos aquí, pero logo nos tiraba máis este pueblo que Padrón. Todos os que gobernamos ou tuvemos responsabilidades de goberno en Pontecesures e os que virán, as necesidades das cesureñas e dos cesureños, eu creo que hai un denominador común para todos eles, é dicir, pois eso, poder ter un río en condicións, poder ter unhas infraestructuras, o tema de saneamento, abastecemento, depuración, vai a ser hoxe e vai a ser dentro de 50 anos tamén un cabalo de batalla cos que teñan que lidiar, co que terán que lidiar tamén os gobernantes futuros. Que mellorar o traballo para todos é moito, non penso xa na melloría que pode haber, pero si, como non, a mellorar sempre se vai, porque traballaba moitísimo, o río traballaba moitísimo. Hombre, a mí, eu desde que vim para Cesures, a verdad que me encontrou Cesurilla, xa non son de Cordeiro, de verdade, pero, bueno, oye, tamén avanzou, edificouse bastante, moito, a calor de arriba da carretera non había ninguna casa. Eu creo que estamos bastante tranquilos dentro do que cabe, vamos. Son felices, ou polo menos eu son feliz. Mira para ela, onde me foi buscar as fotos da boda da miña boda? Pois a xente é boa xente, pois non sei, non vexo eu que escasea aquí. A ver, está moi ben situada, temos a vía do tren, temos combinacións moitas, e chegamos a calquer sitio, pois, con moita facilidade. Pois, hombre, que fose para arriba, que non se caera, pero gustaríame que entonces a xente, por exemplo, que ten que facer compras, que fagan no pueblo, se pode. Para min foi un orgullo. E máis que nada, decir, nunca na miña vida pensei que eu iba a ser alcaldesa. Neste caso, foi un orgullo para min, máis que nada, non pola feita de ser alcaldesa, senón de ser a primeira muller, como muller, meterse nun concello que antes sabes que había 10 ou 11 homes nas listas e quedaban un ou dúas mulleres como moito. Agora non, xa sabemos que hai igualdad, partes iguales, etcétera, etcétera. Pero antes non era así. A mí niños. Niños, sí. Niños, muchos niños, mucha gente joven. Muchos niños y muchos trenes que los pueden llevar a Santiago para que estudien, que se preparen, o a Pontevedra, y muchas... Sí, porque aquí Cesures es Cesures porque tiene río navegable y porque tiene la Nacional 550 que antes lo atravesaba, y tiene tren. El primer tren que hubo en Galicia, la primera línea, fue Santiago-Carril, y nos pillaba en el centro. Entonces, eso da riqueza, eso da cultura, eso da intercambio de ideas, eso da que gente que viene y que va. Ahora con los peregrinos ya, claro, por supuesto. Un pueblo pequeñito, pero un pueblo estupendo. Y además es factible porque está a un tiro de piedra de Santiago. Y de Pontevedra, de Villagarcía. Entonces, pues... Claro, si hubiese más trenes, más horario, porque hay 4, no hay muy pocos, pero si no, a mí me gustaría eso. Muchos niños, muchos trenes
que la gente pudiese ir a trabajar y a estudiar fuera, pero que volviese aquí. Yo creo que es lo que sería el futuro del pueblo. Yo, mi casa, el Amor a Cesures, va por encima de muchísimas cosas. Eu non me vexo retirado, se digo a verdade. O traballo duro, se é verdade, fan os fillos, apoio neles, máis ben, pero eu disfruto mellor, prefiero levantarme ás 2 da mañá para ir para o mar cos fillos, e pasar frío, andar a chuvia que cae a muller. Eu paso mal, ou pasino moi mal, cando estuve das 8 meses. Iso é que me quere moito. Das 8 meses de baixa e vela no sitio meu. Eu pasaba moi mal. E non me vía eu sin facer nada na casa. Buscaba na casa para reparar algún aparello e tal. E cando chegaba a muller de traballar, xe lle preguntaba a filla: que teu pai estuvo a fazer? Eu estuvo con martillo aí. Como enfermes outra vez? Non vou contigo ao hospital. Pero bueno, eu que sei, é a vida así. Invertir o tempo que sexa para escoitar a persoa que tes enfrente. Non podemos ter presa, entendes? A persoa que ven a falar ca alcaldesa ten un problema e a gravidade pona a veciña ou o veciño. E ti, o teu único objetivo cando entras en política local, falo, é solucionar os problemas dos veciños e das veciñas, como poidas. Eu espero que se abra a xente, pero sin perder a súa identidade. Quero que teñamos sempre os brazos abertos para outra xente, pero que non olvidemos nunca de onde vimos e que defendamos sempre o que temos. E que non nos deixemos avasallar por proxectos tolos industriais ou proxectos tolos que vayan a cambiar a imaxe, a estrutura ou incluso a forma que temos de vivir aquí. De acordo podemos nos poñer, acaso chegar a acordo, entende?